Gústame lembrar o título porque non é meu, é de Carlos Casares, que dirixía daquela a revista Grial. Este foi o título que el me propuxo, eu titularo de outro xeito, e gústame lembralo aquí a Carlos Casares, a él que, entre tantas outras cousas, foi biógrafo de escritores e que sempre me brindou as páxinas de Grial para publicar as miñas. Sobre a personalidade do pai de Rosalía, hai tamén algo que dicir. Que documentos existen que proben que José Martínez Viojo foi o proxenitor de Rosalía? Non existe ningún recoñecemento explícito do eclesiástico sobre este particular. Nos publicamos no ano 2000 un documento que longo tempo se buscou, o testamento de José Martínez Viojo, nado en Ortoño en 1798 e morto en Iria Flavia en 1871. Martínez Viojo ditou as súas últimas vontades en Padrón o 20 de xullo de 1859. Neste documento non existe ningunha mención de Rosalía. Non podía habela. Non se ten noticia de que os sacerdotes católicos fagan recoñecementos de paternidade, nin sequera no acto de últimas vontades. Ata onde sei, existe un único documento coetáneo que relaciona por primeira vez a Rosalía de Castro con José Martínez Viojo. Atopámolo no Museo de Pontevedra e publicámolo no ano 2011. Trátase dunha nota manuscrita, transcripción dun libro de apuntamentos de Ángel Baltar, farmacéutico padronés, amigo do matrimonio Murguía Castro, o que lle facía moitos servizos bibliográficos porque era posuidor dunha das mellores bibliotecas da contorna. A nota de Baltar, escrita o día posterior á morte de Rosalía, di o seguinte: el 15 de julio de 1885, a la 1 de la tarde, murió en La Matanza, casa llamada de Yáñez, la insigne poetisa gallega doña Rosalía Castro de Murguía. Se le dio sepultura el 16, día del Carmen, en el cementerio de Iria, a las 10 de la mañana, cerca de la Puerta del Osario, hacia la parte del sur. Era hija natural de doña Teresa de Castro y un capellán llamado don José Martínez. Se crió, educó en la casa de sus abuelos maternos frente a la capilla de la Venerable Orden Tercera y que hoy pertenece a don Juan Gende. Padrón, 16 de julio de 1885. Ademais da identidade do pai, este texto corrobora a noticia de que Rosalía, cando nena, vivía en Padrón coa súa nai. Está documentalmente probado desde 1842, en que Rosalía ten 5 anos. A familia materna de Rosalía vende esa casa de Padrón, onde viviron ela e a súa nai, en 1847, segundo o documento de venda que tamén publicamos nós. Unha escritora non só ten unha biografía íntima, ten tamén unha biografía intelectual. Para coñecer a biografía intelectual de Rosalía, habería que acometer varias tarefas. Primeira, documentar a súa etapa de formación, estudos, actividades extraescolares, que na época eran a música, o debuxo de Adorno, o francés. Segundo, reconstruir a biblioteca de Rosalía de Castro, non materialmente, o que tamén se podería facer, senón elaborar o catálogo dos libros lidos por Rosalía. Terceiro, trazar un mapa das relacións literarias de Rosalía, con que escritores se relacionou persoal ou epistolarmente. Canto ao primeiro, a formación de Rosalía de Castro, temos poucos datos, apenas os que ela mesma nos dá no prólogo de Cantares Gallegos, onde di, n'habendo deprendido en máis escola ca dos nosos probes aldeáns. Pero certamente isto non é máis ca un tópico, o tópico da humilitas autorial, aínda que Rosalía non tivo unha formación académica regrada porque non se lles daba ás mulleres da época, si tivo unha formación intelectual máis ou menos autodidacta. Nese aspecto interésannos os anos da mocidade nos que Rosalía viviu en Santiago, desde 1847, cremos, cando a familia materna vende a casa de Padrón na que ambas vivían, ata 1856, en que marcha a Madrid. Nese período de formación, a futura escritora ten unha actividade cultural destacada na vida santiaguesa. Rosalía pertence como socia ao Liceo de la Juventud, unha sociedade cultural pola que pasaron todos os que tiñan inquedanzas artísticas e literarias no Santiago da época. Luis Rodríguez Seoane, Aurelio Aguirre, Manuel Murguía, Eduardo Pondal. Os nomes que teñen chegado a nós son case todos de homes. Socias había menos e os nomes das poucas que foron calábanse para protexeren a súa intimidade.
Da participación de Rosalía como actriz aficionada sabíase desde o 17 de xullo de 1885, data en que Luis Rodríguez Seoane menciona por primeira vez o dato nun artigo necrolóxico publicado 2 días despois da morte de Rosalía. Despois, en 1955, Bouza Brey publica o magnífico artigo La joven Rosalía en Compostela, no que exhuma algúns padróns veciñais que sitúan a Rosalía coa súa nai nesta cidade. Pero nunca se atopara ningún libro nin papel do Liceo de la Juventud que nos permitira afondar nesta actividade xuvenil da escritora. A finais da década dos 90, 1990, o profesor José Manuel González Herrán alertounos de que nunha librería de Vello de Santiago se vendía un libro no que figuraba manuscrito o nome de Rosalía de Castro. En efecto, o libro que adquirimos nós é unha colección facticia de 12 comedias representadas no Liceo de la Juventud. No Dramatis Persona e de algunhas delas, en outras páxinas, figura o nome de Rosalía de Castro, manuscrito polo director de escena, así como os nomes dos outros actores e de algunha actriz afeccionada. Este volume permitiunos reconstruir esa dimensión escénica de Rosalía de Castro e coñecermos os nomes dos actores e actrices aficionados. Angustias Luces, Domingo Aristizábal, José Clérigo, Eduardo e Rafael Costolla, Leopoldo Prestar, Antonio Mosquera, os irmáns Ulloa, algúns dos cales para min son como membros da miña familia, de tanto perseguir as súas vidas polos papéis e documentos de arquivo. Pois eu fun seguíndolles a pista, a eles e a elas, o cal é máis difícil, e alegrándome cando os vía medrar, casar, ter fillos, e entristecéndome cando cesaban os seus empregos, enfermaban ou morrían. A actividade de Rosalía no Liceo de la Juventud tería repercusións importantes na futura escritora, na formación do seu gusto literario, na comprensión da eficacia dramática, no dominio do diálogo de que dá mostras na súa obra. Ademais, existe unha vertente social que debemos considerar nesa dedicación xuvenil de Rosalía. E é que sabemos que a sociedade compostelá de mediados do século XIX non aceptaba a exhibición pública dunha rapaza. De feito, o Liceo Artístico e Literario de Santiago, fundado con anterioridade o Liceo de la Juventud, tivera que pechar as súas portas porque non encontraba mulleres que aceptasen integrarse no cadro de declamación. Por tanto, a participación de Rosalía nesas funcións indica, primeiro, que Teresa de Castro dá á súa filla Rosalía unha educación nada común, unha educación na que a liberdade é un valor, xa que estimula a súa dedicación ao teatro e a súa convivencia e incluso intimidade con outros rapaces e rapazas. Segundo, pola súa parte, Rosalía revélase como unha muller que se esforza por destacar e por merecer recoñecemento social a través do cultivo das artes e das letras. Outro dos capítulos pouco explorados da biografía vital e literaria de Rosalía son as súas relacións literarias. A falta dun corpus de correspondencia da autora non ten permitido afondar neste aspecto, que, sen embargo, consideramos crucial na conformación dunha escritora nada cando aínda non lles estaba permitido ás mulleres escribir o que sentían e o que pensaban e o que sabían, por empregarmos a expresión da propia Rosalía. Nos comezos da súa carreira literaria, Rosalía, con plena conciencia da súa condición de pioneira, trata de vencellarse a unha serie de mulleres célebres que ao longo da historia desmentiron a ancestral visión negativa da condición feminina. Así, no prólogo á súa primeira novela, La hija del mar, 1859, Rosalía cita a Xoana de Arco e a Catarina de Rusia, a Safo e a Santa Teresa, a Madame Roland, a Madame de Staël e a George Sand. Demostra así a autora a súa convicción de que todas elas, en tanto que intelectuais, son as que lle permiten acceder á oportunidade de publicar. Por certo que a figura de George Sand, a única contemporánea de Rosalía, parece ser ya máis grata, xa que a cita repetidamente non só no prólogo en algúns epígrafes de La hija del mar, senón anos despois en Las literatas, 1865, onde, por voz de Nicanora, exclama: «Tú no sabes lo que es ser escritora. Serlo como George Sand vale algo, pero de otro modo, qué continuo tormento. Por la calle te señalan constantemente, y no para bien, y en todas partes murmuran de ti».
En 1863, cando publica o seu primeiro libro en galego, Rosalía de Castro segue decidida a inserirse nunha tradición de literatura escrita por mulleres, como expresa na súa dedicatoria a Fernán Caballero, primeira destinataria de Cantares Gallegos. Señora, por ser mujer y autora de unas novelas hacia las cuales siento la más profunda simpatía, dedico a usted este pequeño libro y por haberse apartado algún tanto en las cortas páginas en que se ocupó de Galicia, de las vulgares preocupaciones con que se pretende manchar mi país. Pero non sabemos cal era a natureza da relación de Rosalía con Fernán Caballero. Existiu unha carta de Fernán Caballero a Rosalía que conservaba don Juan Naya, bibliotecario que foi da Academia Galega, e que está extraviada hai moitos anos. Quizáis apareza algún día. Con Cantares Gallegos, que se erixe en pedra angular da literatura en lingua galega, a figura de Rosalía acada unha posición senlleira. En adiante non precisará de autoridades para lexitimar o seu discurso, pois será ela, a partir de entón, fonte de autoridade, modelo e estímulo para as súas contemporáneas e seguidoras. Así queda de manifesto, por exemplo, nunha carta que nos demos a coñecer en 2010, dirixida pola escritora catalá Agna de Valdaura a Rosalía de Castro, na data do 24 de xullo de 1884. Custodiada na Real Academia Galega, a carta conservouse entre a inxente correspondencia dirixida a Manuel Murguía, hoxe en curso de publicación. Agna de Valdaura agradecelle o envío de Las orillas del Sar a Rosalía e ofrece á escritora algunhas traducións ao catalán que ela ten feitas de poemas de Cantares Gallegos e de Follas Novas. Escribe Agna de Valdaura: tengo algunas otras traducciones de las Follas Novas y del libro de los Cantares, que si usted me permite se las mandaré. Usted ama a su patria tanto como yo la mía, y esa paridad de sentimiento hace que a la admiración que siento por sus obras se una la simpatía más profunda. Conservamos poucas cartas dirixidas a Rosalía de Castro. En efecto, boa parte das relacións literarias que esta mantívoas por delegación, é dicir, a través do seu marido, Manuel Murguía, un intelectual de gran proxección pública que mediatizou, de grao e por forza, a presencia da escritora na vida literaria da época. Por isto, tamén é polo que interesan as cartas dirixidas a Rosalía, incluso as que sexan tan protocolarias como esta. Habería, pois, que continuar esta vía, explorar os arquivos privados, por ver se podemos ampliar os nosos coñecementos sobre esas relacións literarias que sen dúbida existiron e da que esta carta é unha mostra. Como escritora, Rosalía desenvolveu o programa do Rexurdimento, que consistiu en elaborar unha nova imaxe de Galicia, dos galegos e da lingua galega. Ese programa levouno a cabo con extraordinaria enerxía e decisión nos seus 2 libros en galego e nos seus artigos periodísticos, que son poucos, pero todos relevantes. Rosalía manifesta sempre unha asombrosa capacidade de exercer e de ser en liberdade. Esa é a palabra clave do romanticismo. En 1858, na súa primeira colaboración na prensa, a prosa poética titulada Lieders, 1857, Rosalía lanza esta proclama de liberdade. Solo cantos de independencia y libertad han balbucido mis labios, aunque alrededor hubiese sentido desde la cuna ya el ruido de las cadenas que debían aprisionarme para siempre, porque el patrimonio de la mujer son los grillos de la esclavitud. Levado á prensa, ese programa ético e estético desconcertou a parte dos seus contemporáneos. En este sentido, a recepción dos seus artigos custou á autora serios conflitos. En efecto, 2 das máis notorias polémicas provocadas pola obra de Rosalía tiveron a súa orixe en senllos traballos xornalísticos. A finais de 1864, o editor lugués Manuel Soto Freire publicitou o seu almanaque para 1865, que incluiría un artigo de Rosalía titulado El Codio. Supoñemos que sería un cadro de costumes no que a autora describiría este tipo pintoresco, o codio ou seminarista pobre. Codio é un termo despectivo. Codio é o que rilla codias de pan. Os seminaristas de Lugo do índice da publicación trataron de impedir esa suposta ofensa ao seu colectivo con ameazas de violencia contra a casa do editor
en manifestación polas rúas da cidade. Nós tivemos a fortuna de esclarecer algo máis este episodio que recollen e comentan dous periódicos madrileños. Tal como nos lo describen eses xornais, o suceso é a un tempo cómico e arrepiante. 200 seminaristas, envoltos nos seus negros manteos, percorren as rúas de Lugo en manifestación pública contra Rosalía de Castro. A censura previa, exercida polos feroces seminaristas lugueses e alentada polos seus superiores, deu como resultado a retirada do artigo de Rosalía. Soto Freire, o editor, era un neocatólico militante e o maior impresor de libros religiosos de Galicia e non quería, naturalmente, arriscar o seu negocio nin poñer en perigo a consideración que a curia lle dispensaba. El codio perdeuse. Quizáis apareza algún día. Maior gravidade reviste o acaecido en 1881 tras a publicación do artigo Costumbres gallegas en los lunes del Imparcial 28 de marzo e 4 de abril. Neste artigo, Rosalía afirma que nalgúnas zonas costeiras de Galicia está vivo o costume de hospitalidade polo cal as mulleres regalan sexo por unha noite aos mariñeiros que tocan terra tras longo tempo no mar. Algúns xornais galegos descargaron críticas contra Rosalía, como o diario católico conservador El Anunciador, da Coruña, e o periódico liberal La Concordia, de Vigo, que acusou a escritora de intentar el extravío de la opinión pública dando a coñecer feitos que prexudicaban o bo nome de Galicia. Indignada pola reacción dunha parte da prensa galega, a escritora anunciou a Murguía, por carta, unha das poucas que dela se conservan, «Mi resolución de no volver a coger la pluma para nada que pertenezca a este país, ni menos escribir en gallego, una vez que a él, o editor, no le conviene aceptar las condiciones que le he propuesto. No quiero volver a escandalizar a mis paisanos». Son palabras do 26 de xullo de 1881. A dimisión de Rosalía, segundo a célebre expresión de Xesús Alonso Montero, ten sido diversamente interpretada pola crítica. Marina Mayoral opinaba, en 1986, que de non ser pola prematura morte de Rosalía, a autora tería reanudado a produción en lingua galega. La muerte, escribe Marina Mayoral, vino así a dar una trascendencia enorme a unas palabras que sin duda el tiempo hubiera paliado. Mais, como tivemos ocasión de mostrar nun noso traballo, Rosalía mantíñase firme nesta determinación en 1882, un ano despois da polémica, decisión que, por outra parte, xa anunciara no prólogo de Follas Novas en 1880. En 1882, Murguía manifesta en carta a Francisco Portela Pérez, que nos publicamos, que Rosalía non desexa figurar na colectánea de poesía galega que preparaba Portela, a colección de poesías gallegas de algúns autores, publicada en Pontevedra en 1882, e que resultaría ser a primeira e modestísima antoloxía da poesía galega contemporánea. Escribe Murguía: «Si esto pudiera parecer a usted un desaire o una impertinencia indisculpable, puede desde luego incluir en el volumen dicho la poesía que usted indica, una vez que su autora está dispuesta a sufrir en toda su extensión la tiranía que en nombre de Galicia se ejerce a todas horas y con todos los motivos sobre aquellos de sus hijos que desgraciadamente para ellos escriben alguna cosa». A polémica debeu de ser, en efecto, bastante ferinte, porque, aínda o 27 de xaneiro de 1884, un escritor que se oculta tras o pseudónimo de Uno, escribe o seguinte no Diario de Lugo: «Galicia no ha salido mejor librada de algunas plumas españolas y aún de las indígenas. De estas recordamos unos artículos publicados por la insigne poeta, no sé por qué se ha de decir poetisa, Rosalía de Castro de Murguía, que levantaron una tempestad en la prensa regional». Temos feito nestes minutos algunhas calas na biografía vital e literaria de Rosalía de Castro en aspectos nos que a documentación de arquivo nos permitiu afondar e achegar materiais para a elaboración desa desexada e necesaria biografía. Dou as grazas ás organizadoras destas xornadas por convidárenme a falar aquí, porque isto obrigoume a facer algo que non adoito, pero que é necesario para seguir avanzando, mirar atrás. Considerar o que se fixo, que é moi pouco, e o que queda por facer, que é case todo. Algo máis quero dicir. Eu teño dedicado non centos, senón miles de horas á esculca nos arquivos,
porque a investigación de arquivo consome moito tempo. Considerando o tempo empregado, os froitos logrados son escasos. E non obstante, sempre tiven a fortuna de contar con lectores extraordinarios, con lectores agradecidos. Isto, naturalmente, non o atribúo a mérito meu, senón a mérito de Rosalía de Castro. En 1985, no Congreso Internacional de Estudios sobre Rosalía de Castro e o seu tempo, admiroume o poder de convocatoria do nome de Rosalía e agora, no 2013, segue a admirarme. Rosalía de Castro é como unha maravillosa árbore que florece nunha inacabable primavera. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Dolle, sen máis preámbulo, a palabra a María do Cebreiro Gábade. É unha honra exercer como retrucante da conferencia de Victoria Ruiz de Ojeda, aínda que quizáis deba precisar que estas palabras non serán unha prolongación argumental do que acaba ela de expor, senón un exercicio de diálogo coa súa obra. As razóns deste proceder son dúas: o agradecemento e o respeto. O meu xuízo, as investigacións da profesora Ruiz de Ojeda constitúen a plenitude e a ilustración dos estudos rosalianos do noso tempo. Somos moitas as persoas que agradecemos o feito de que eses traballos existan na forma precisa, na forma exacta na que existen. Os seus artigos combinan dun xeito pouco usual a erudición e o sentido crítico. Deste xeito, ao tempo que avanzan datos sempre pertinentes, van construindo unha reflexión sobre a historia do rosalianismo. Case como nunha declaración de intencións da súa obra posterior, nun dos seus primeiros artigos, a propia investigadora referíase a este dobre proceso. As palabras son dela: o historiador sabe que é difícil facer falar as fontes, pero iso non o exime de buscalas e de interrogalas, como non nos eximimos nin nos eximiremos nós de revisar o corpo de opinións que teceu en torno a Rosalía o século que agora morre. Escritas no ano 99, as palabras seguen a resoar no segundo decenio deste século. A miña gratitude cara a persoa capaz de agasallarnos con reflexións como esta era moi real xa desde hai tempo, mais agora síntome, como dixen, literalmente honrada de lla poder manifestar persoal e públicamente. Vou tentar precisar cal é o meu xuízo o que fai dos artigos das investigacións de Ruiz de Ojeda un acontecemento, diríamos que extraordinario no seu contexto de produción intelectual, ao punto de que deron lugar o que, sen ninguna exageración, compre denominar como un xiro copernicano nas investigacións sobre a vida e a obra de Rosalía. Para iso voume deter, sobre todo, en factores disciplinares e de método. Se atendemos ao factor disciplinar, o primeiro que compre observar é a orientación histórica da súa investigación. Desde os primeiros traballos de Carballo Calero, os de Bouza Breitrillo, por citar dous nomes relevantes que a mesma profesora acaba de citar, poucos foron os chamados a retomar en Galicia a nobre tarefa de reconstruir con solvencia e ponderación as fontes que fan posible un maior e mellor coñecemento da escritora. Unha muller que no que atinxe a determinados feitos e circunstancias resulta aínda unha verdadeira descoñecida, ou, se me é permitido expresalo nos seus propios termos, retomados por Francisco Rodríguez nunha monografía recente, unha estranxeira na súa patria. Se cavilamos no método, cumpriría salientar a vocación fondamente empírica das investigacións de Ruiz de Ojeda. Non foi usual na crítica rosaliana que os estudos empíricos se impuxesen aos interpretativos. Nin o foi o pasado, nin o foi no presente. A causa disto non debe situarse únicamente na consabida tendencia humana á mitificación, aínda que, debido ao seu papel fundacional, a tendencia resultase moi acusada no caso de Rosalía de Castro. A obliteración do método empírico débese con frecuencia a unha razón máis prosaica. Compre recoñecer que actividades tan nobres como as de especular e tecer hipóteses, por difíciles que poidan chegar a ser, son menos fatigosas que a de lixar as maus na procura dos documentos. Pero os historiadores en xeral traballan situándose á escoita.
Son investigadores sensibles ao xeito preciso que a verdade, sempre fuxidía, escolle para se revelar. E saben que unha forma do que chamamos verdade só se revela no traballo de arquivo. Nada máis lonxe da miña intención que desestimar a hermenéutica como chave de acceso ao estudo dos escritores. Resultaría cando menos paradoxal, tendo en conta que a orientación prioritaria das miñas investigacións sobre Rosalía de Castro é de natureza interpretativa. O que quero suxerir é que no caso da autora galega, mesmo os traballos que antepoñen a dimensión teórica á histórica contraen obrigas impagables coas investigacións de carácter empírico, histórico e documental. E quixera mostrar de que xeito os artigos de Rui de Ojeda deseñan un programa de investigación onde de xeito admirable se fai realidade unha bella aspiración filolóxica. Refírome a conciliar a procura dos datos coa súa apropiada exéxese. Rui de Ojeda, ela mesma ven de sinalalo, comezou a súa traxectoria académica cun traballo sobre a lingua de Rosalía de Castro. Ben, en realidad este sería o segundo traballo porque o primeiro sería ese traballo feito con Rosario Álvarez, onde amosaba xa a súa capacidade para localizar aqueles aspectos que dentro do inxente corpus da crítica Rosalía eran merecentes dunha mellor atención. Na mesa redonda sobre os usos da lingua en Rosalía de Castro, que tivo lugar neste mesmo marco, o pasado 28 de febreiro, a profesora da Universidade da Coruña, Goretti San Martín Rei, afirmaba a relativa desatención da que fora obxecto a investigación lingüística dentro do ámbito dos estudos rosalianos. Podemos afirmar que só un ano despois do Congreso Internacional sobre a obra de Rosalía de Castro e o seu tempo, Rui de Ojeda nacía para os estudos rosalianos como unha continuadora, pero tamén como unha descubridora. A súa memoria de licenciatura facía gala de dúas cualidades que, como indiquei no arranque da intervención, definen a totalidade do seu traballo e que non é doado ver comparecer nunha soa persoa. Dunha banda, o coñecemento tan rigoroso que case diríamos exhaustivo da bibliografía precedente, que non é só unha cualidade intelectual, senón tamén unha cualidade ética. Prestarlle a debida atención ao traballo dos que nos preceden e do que nos rodean é sempre un xeito de honradez e de xenerosidade. En segundo lugar, o rigor crítico que a leva a desestimar determinadas solucións previas, aínda que fosen sancionadas pola crítica. Por iso, se amosa especialmente cautelosa nese traballo de licenciatura coas edicións modernas da obra poética Rosalía, pois constata que a miúdo deturpan as formas lingüísticas orixinais. Neste contexto, é precedida dun epígrafe que se titula Advertencia indispensable. Rui de Ojeda escribe unha frase que a verdade que me encantou e que, se ela mo permite, tomarei como divisa do meu traballo posterior, e a frase que escribe é: queremos xa desde aquí advertir que en ningún momento corrixiremos a Rosalía nin con Rosalía mesma. En ningún momento corrixiremos a Rosalía nin con Rosalía mesma. Até onde eu sei, Rui de Ojeda non ten dado ao prelo traballo sobre a crítica textual da produción Rosalía, mais a ponderación que demostra esta obra prima, emblema daquilo que a crítica textual denomina judicium, bo xuízo, bo senso, constitúe en boa medida un compendio das virtudes do traballo de edición. A miúdo se fala da ausencia dunha grande biografía ou dunha biografía de Rosalía de Castro como unha eiva dos estudos rosalianos. Non negarei que así o sexa, sobre todo nese sentido documental, mais o meu xuízo, o verdadeiro déficit no caso de Rosalía é a ausencia dunha edición filolóxica actualizada da súa obra completa. A marxe da relevancia social destas dúas tarefas e da súa prelación, probablemente non poderán darse de xeito cabal se as conceptualizamos como tarefas incomunicadas entre sí. E eu leo o traballo investigador de Rui de Ojeda como un longo refrendo desta hipótese. De aí, entre outras cousas, o interese da autora por aclarar un aspecto moi importante da vida das persoas que escriben. Refírome ao das amizades literarias, o que acaba de facer referencia. En datas recentes, a investigadora botou luz sobre a amizade epistolar de Rosalía de Castro con Agna de Valdaura, transitando un camiño o das relacións da escritora galega co campo literario catalán que promete futuras descubertas. E outra tarefa en certa medida pendente, a que Rui de Ojeda ven contribuindo, sería a de explorar os círculos de sociabilidade de Rosalía de Castro, a súa formación intelectual e o seu posicionamento nos debates ideolóxicos da época. No que atinxe a cuestión da sociabilidade, resultoume
literalmente conmovedor, un relatorio do ano 2007 presentado na Fundación Rosalía de Castro, no que Ruiz de Ojeda demostra que Pilar Castro e Albán, que é destinataria dun poema de Rosalía de Castro, era unha rapaciña, amiga da súa filla Alejandra, que morreu á idade de 15 anos. Noutro artigo, a investigadora reproduciu unha carta en lingua galega escrita polo chantre da Catedral de Salamanca con ocasión da edición dos Cantares Gallegos. O suxestivo neste contexto é que tanto Pilar Castro e Albán como Camilo Álvarez de Castro figuran nas dedicatorias de dous poemas rosalianos. Ruiz de Ojeda fai notar que as dedicatorias son escasas na obra de Rosalía. De aí que non sexa en absoluto irrelevante saber a quen e por que dedicou algúns poemas. Persoalmente, esta tarefa resúltame moi inspiradora, pois desde hai anos ando á procura, bastante infructuosa, de datos sobre o vínculo entre Rosalía de Castro e a súa amiga galesa María Bertorini, antepasada do Strulog de Iria, a que a escritora lle dedica a súa impresionante oda ao xeneral Sir John Moore. É moito, en suma, o que resta por saber sobre a sociabilidade femenina de Rosalía de Castro, desde esas amigas da infancia padronesa, coas que xogaba no exidiño do poema que ela mesma acaba de ler, ata as súas amigas da idade adulta, como a case descoñecida María Bertorini. Como xa apuntei, desde o comezo Ruiz de Ojeda simultaneou o método empírico, rexido por un estilo investigador moi minucioso, moi preciso, co interese pola tradición do rosalianismo. Xa no ano 2002, o tempo que se dedicaba ao achado, cotexo e edición de distintos documentos históricos, elaboraba unha suma de referencias que viñan a actualizar no seu día o valioso compendio de Pociña e de López. E deste interese pola tradición bibliográfica do rosalianismo seguirá dando testemuño de xeito ininterrompido ata o presente. Así o demostra o seu interesante artigo sobre a influencia dos apuntamentos inéditos de Saíd de Armesto na biografía de González Besada, onde a autora repasa tamén críticamente a biografía de Uxío Carreal Dao e a súa dependencia da que vén de falarnos do criterio murguiano. Mais o seu proxecto de historiar a tradición biográfica de Rosalía alentaba xa na súa análise dun dos libros fanados de Álvaro Cunqueiro, Amor e estancia de Rosalía de Castro, unha biografía perdida, tamén interpretativa, entendemos, de Rosalía de Castro. A lección implícita destes dous últimos estudos pode enunciarse do seguinte xeito: ningunha biografía de Rosalía de Castro será merecente de tal nome se non incorpora un traballo de revisión fonda da historia que rodea as súas biografías anteriores, tanto das que existiron como das que, debido a distintos avatares, non chegaron a existir. Dicimos con frecuencia, eu mesma acabo de mencionalo, e Victoria na súa conferencia, que non dispoñemos aínda dunha biografía canónica de Rosalía de Castro. Se cadra, deberíamos afirmar tamén que carecemos dunha historia crítica das biografías de Rosalía de Castro. Tamén aquí, o traballo de Ruiz de Ojeda ten un carácter pioneiro. Vou tentar expandir o dito até agora a propósito da relación entre vida e obra no caso dos escritores. Sendo a biografía un xeito de escritura sobre a vida, e sendo unha escritora a protagonista desa vida, unha biografía de Rosalía de Castro non pode darlle as costas a cuestións como as seguintes. En primeiro lugar, a reconstrución das súas bibliotecas, para o cal sería moi interesante reflexionar sobre o patrimonio familiar dos Castro. Eu acabo de facer unha especie de apuntamento mental con esa biblioteca do farmacéutico Baltar, efectivamente, esas bibliotecas, non? Que son varias, non é unha biblioteca, son bibliotecas. Tamén axudaría a análise sistemática do Fondo Gala Murguía, actualmente custodiado na Real Academia. E é aquí onde entra de novo o traballo de arquivo. Sexa na reconstrución das amizades persoais, sexa na reconstrución das amizades ou influencias literarias, non hai outro camiño máis fiable ca ese, aínda que os resultados que achegue rematen sendo incertos ou confusos. Podemos filosofar sobre a influencia de Bécquer sobre Rosalía ou sobre a influencia de Rosalía sobre Bécquer, pero antes diso o que cumprirá é mostrar documentalmente se esa relación ten fundamento histórico e, no seu caso, cal. Nun dos seus artigos, Ruiz de Ojeda desennovela este nó, rescatando testemuños de Carré, Murguía, González Besada e Saíd Armesto e amosando que no caso de Rosalía de Castro a veracidade e a autenticidade documental nunca chegan a cadrar de todo. A autenticidade é unha cousa, veracidade é outra, autenticidade documental é outra. Se tratamos da súa relación con Fernán Caballero ou da súa admiración por George Sand,
das que atopamos refrendos ao longo da súa obra, será útil contrastar estas mencións co que a propia Rosalía de Castro escribe sobre elas no seu epistolario. Podemos especular sobre a súa adscripción ao socialismo utópico ou sobre a súa simpatía cara ao pensamento anarquista, pero estas cavilacións gañan sempre que son sustentadas en datos. Na primeira sesión deste congreso, o profesor Barreiro Fernández sostivo que estábamos asistindo a unha rehabilitación do xénero histórico da biografía. Fronte ao paradigma estruturalista que se impuxera na historiografía nos estudos literarios en xeral desde a segunda metade do século XX, hoxe estamos en disposición de recoñecer que as persoas sempre teñen unha marxe de axencialidade fronte ao signo dos tempos, que nunha vida cabe non só a asunción das condicións herdadas, senón tamén a transformación das condicións herdadas. Agardamos xa que logo con ansia por esa biografía documental de Rosalía de Castro e esperamos que esa biografía a debuxe non só como unha persoa que viviu e que sentiu, senón tamén como unha persoa que escribiu e que pensou. A través dun breve percorrido pola traxectoria investigadora de Rui de Ojeda, quixen mostrar o que ela nos aprende, que non debera haber disociación real entre a investigación biográfica e a histórica, nin entre a historia dos feitos e a dos documentos, nin entre a edición do total da obra e a interpretación do total da vida dunha escritora. A investigadora sabe que as casas non se fan polo tellado e vai colocando as pedras mestras do seu edificio, indicándonos con inacostumada humildade por onde cumpriría continuar. No entanto, outros e outras soñamos con poder dialogar de xeito mínimamente digno cunha tarefa ao tempo tan modesta e monumental como a que ela sinala. É todo. Ben, moitas gracias. Creo que xa puderon comprobar que as miñas palabras iniciais sobre as cualidades dunha e outra das persoas que me acompañan na mesa non contiñan exaxero de ningún tipo. Dolle a palabra en primer lugar a Victoria por si quere replicar ou decir algo sobre as palabras de María do Cebreiro e a continuación, pues, naturalmente, a todos vostedes para contribuir cos seus comentarios, apreciacións, preguntas ou que estimen nun coloquio que espero que sexa frutífero. Bueno, eu o único que quero é agradecer a María do Cebreiro que lese esas miñas aportacións, que as lese tan ben e que espero que lle sirvan para a súa investigación, ¿no? Felizmente emprendida hai tempo, bueno, que esperamos que teña moitos froitos, que xa está tendo, porque xa está publicando cousas sobre Rosalía que haberá que ter en conta a partir de agora. Entón, moitas grazas por ambas cousas. O público. Eu quería facer unha pregunta, non sei se unha pregunta que teña moita resposta, máis aló do que poidades dicirme dende o voso olfato rosaliano, que é un olfato baseado nun coñecemento profundo, polo tanto, bueno, é relevante. Quería levar a cuestión a algo bastante concreto, que é, bueno, a reacción rosaliana aos supostos ataques na prensa e demais. Non vou ir á cuestión da dimisión e de si escribir en galego ou non, porque eu creo que ese tema volverá a sair máis adiante. Quero ir un pouco antes. A pregunta concreta é hasta que punto vos, como estudosas da época, pensades que a Rosalía se lle poden pasar facturas alleas? Explícome. Nos ataques que desencadean as súas colaboracións nos medios de comunicación, ata que punto non pode estar detrás tensións con Murguía, tensións entre os medios ou tensións motivadas polas posicións políticas que en cada momento unha prensa moi apegada ao debate político
porque creo que ás veces nos falta un pouco esta perspectiva, é dicir, a prensa xoga nesa época un papel fundamental nas tomas de posición políticas, hasta que punto todo isto non interfire, non alenta esas reaccións antirrosalianas e ela se ve un pouco sometida a un fogo cruzado do que en parte víctima, non? Creo que para respostar a isto fai falta un coñecemento profundo e exhaustivo de toda esta cuestión, non? Un pouco do campo dos medios de comunicacións da prensa, que desde logo eu non teño, non me consta tampouco que se fixeran achegas máis al lado puntual, non? Ao mellor a un determinado medio, pero xa digo, vos un pouco como coñecedoras pensades que por aquí hai un campo. A pregunta sería máis ben un proxecto de traballo, é dicir, hai por aquí posibilidades de afondar e chegar a algo? Pode isto deitar algo máis de luz acerca dunha reacción rosaliana perfectamente lexítima, pero que non deixa de desacougarnos, de intrigarnos? Esa é un pouco a pregunta concreta. É unha boa pregunta. Responder non é tan sinxelo, pero tería que estar aquí, tería que existir algún historiador da prensa, sen dúbida, é así. Claro que Rosalía estaba mediatizada por Murguía, absolutamente, absolutamente. É dicir, quen no século XIX era capaz de deslindar entre as dúas personalidades? Se hoxe non se fai. Se hoxe é difícil de facer. A xente moitas veces, é dicir, a xente do común actúa, é dicir, un matrimonio parece ser unha única entidade. É dicir, na vida de hoxe, ás veces a xente fai iso, non? Toma o matrimonio como se fose un único ente en lugar de dous. Se iso sucede hoxe, que non sucedería no século XIX, desde logo que sí. Rosalía vese mediatizada pola figura influentísima de Murguía, omnipresente, e esa é, creo, unha das causas do seu retraemento. É dicir, esa resistencia de Rosalía a participar en actividades públicas, unha muller, unha intelectual que ten esa enerxía, esa capacidade de decisión, esa claridade de ideas, eu creo que unha das causas do seu retraimento é precisamente deixalo a él, é dicir, deixarlle a él ese espazo público, é dicir, ela retráese en parte debido a iso. En canto á cuestión da prensa, se a toma a prensa como... Claro, efectivamente. O que pasa é que aí tropezamos cun inconveniente que é non se conservan coleccións de todos eses periódicos, coleccións íntegras, hai algunhas coleccións únicas e moi mutiladas deses periódicos, por tanto, non podemos coñecer ben ese episodio porque non existen coleccións deses periódicos. En concreto, destes dous, El Anunciador e La Concordia, non hai unha colección completa, é dicir, existen coleccións senlleiras e mutiladas. Entón, habería que coñecer mellor, sen dúbida, é dicir, o panorama do xornalismo, claro, da época, habería que tratar de coñecelo mellor, pero, sen dúbida, aí hai un campo amplísimo de estudo e de investigación. Sí, a min, bueno, son cousas que temos discutido e que temos falado varias veces. O intrigante realmente pareceme por que unha autora tan consciente e que vai deixando rastros desa consciencia autorial ao longo de toda a súa obra, non? A través de prólogos manifesto, a través de... Por que, en expresión coloquial, se mete nese fregado? É dicir, como unha persoa tan consciente de si como autora, como escritora, do seu proxecto de escrita, elixe ese tema, que sen dúbida ten que saber que é polémico. Por que e para qué? Eso por unha banda. Por outra banda, Catherine Davis, por exemplo, cando analiza esta cuestión, ela sempre fala de que ese retraimento dos últimos anos da súa vida ten que ver cunha consciencia de ser abandonada polo que ela sinte como os seus. Polo tanto, sería un illamento con respecto que la xente como seus. E a clave, de novo, nos la dá, penso, ese testemunho exhumado por Victoria dese uno, lector anónimo, que fala dunha prensa regional, é dicir, que hai unha prensa que xa se recoñece como un círculo de opinión e de sociabilidade ligado ao regionalismo, e logo fala ou sitúa a Rosalía na posición de ataque o indíxena, de ataque a Galicia. Entón, debeu ser extraordinariamente duro, isto é unha especulación para ela,
verse acusada de atacar ela a Galicia. Ese testemunho dese uno pareceme moi valioso para entender ese contexto, para entender como se percibía xa por parte dos axentes do regionalismo, que hai unha prensa regional que permite a circulación de ideas e o debate de ideas dentro dun grupo social cunhas certas características, e como se pode percibir, e en que sentido se pode percibir que o que ela escribe sexa un ataque a esa imaxe de Galicia que ela, ao longo da súa obra, non fai máis que contribuir a ensalzar, pero nunha altura estáse vendo como que o proxecto de escrita dela pode constituir un ataque a Galicia. En canto á cuestión do fogo cruzado, probablemente, pero é moi pouco que sabemos, e sin dispuñer desas dúas críticas, por exemplo. Moi interesante tamén o que mencionou sobre a orientación ideolóxica dos dous xornais. Claro, as críticas parece que lle chegan de todas partes, que parece que lle chegan da prensa católica conservadora, pero tamén parece, eu falo, se realmente a concordia se atopa en relación con círculos liberais, parece que lle choven por todas partes. Pero é moi pouco, a min intrígame tamén moito a cuestión e é moi pouco que creo que podo achegar. É que é moi interesante a cuestión que suscitou a profesora Dolores Vilavedra. Ten xa a confirmación plena en Murguía. Directamente en Murguía di, con ese vocabulario que o caracteriza, que tanto agradecemos unhas veces e tanto nos irrita a outras, porque, claro, hai, ás veces, tanto eufemismo que desexaríamos, claro, que temos avidez de máis clareza. En fin, pero aí sí que o di con toda clareza. Craváronse nela dardos a min dirixidos. Pero, en todo caso, eu coido, e xa foi indicado pola profesora Álvarez Ruiz Ojeda, pola ponente, que claro, que aí a clave está en que nen un nen outra, é o caso, por exemplo, de un escritor da xeración seguinte, de Curros tamén, foron, dito vulgarmente, cambiachaquetas. Aí non hai transfugismo ideolóxico. E entón está abonado o campo para levárenas, efectivamente, como dicía agora a profesora María do Cebreiro Rábade, de todas partes, pero esas todas partes é o españolismo armado. E a profesora Álvarez Ruiz Ojeda fixo unha observación, eu coido que interesantísima, que é a seguinte, a respecto, por exemplo, do matrimonio. E agora mutatis mutandis, a respecto da mediática, dos medios de comunicación. Non hai máis que situármonos en 2013 e vermos como actúan para comprendermos retroactivamente o que, como se produciron ataques, faltas de réplica, porque Rosalía escreve unha nota de resposta, non se sabe nada dela. A prensa, efectivamente, eu tamén o teño comprobado, aparte de existir malamente en moitos casos, porque non hai coleccións, ou porque se perderon, pero despois, aparte, houbo maos contemporáneas, actuais, moi dilixentes na práctica da coitela ou da tesoura, porque iso está efectivamente aí, iso xa é de hoxe, co cal xa temos informacións moitas veces minguadas. Pero ao que vou é a que, efectivamente, claro, aí hai unha comunión ideolóxica entre ambos, Rosalía e Murguía, pertenza ao mantemento daqueles presupostos do que eles mesmos denominan a xeración do bienio progresista, 54-56, toda unha serie despois de abandonos e toda esa carga tamén de soidade, non? Pero, en fin, o tema dá moito de sí, pero, insisto, contemplándomos o que hoxe acontece é perfectamente explicável, porque xa Cantares Gallegos, cando se publica, xa merece dun xornal que descoñecemos o galano, moi galante, de dicer que non son ni cantares ni gallegos. Entón, isto contrasta coa recepción entusiástica que coñecemos tamén dunha minoría, obviamente dos suscriptores que pagaron a edición de Cantares Gallegos. Pero isto que se saiba tamén, quero dizer que, claro, e todo isto en corpo de muller, pois non digamos moito máis, como xa foi apuntado tamén, quero dizer, mire, señora, vostede dedíquese aos seus labores propias de su sexo, é o que está
Vale, en fin, daría para nós. Unha cousa moi interesante é a que apunta María Pilar García Negro, que número de exemplares tivo esa edición de Cantares Gallegos? Porque foi unha edición feita por suscripción. En principio eran só os suscriptores os que recibían ese libro. É un libro escaso. Así como Follas Novas é un libro abundante, está en moitas bibliotecas públicas e privadas, pero Cantares Gallegos é un libro moi escaso, difícil de atopar nas bibliotecas públicas. Entón, é moi interesante, eu, entre os miles de traballos que teño, como dicía Foucault G. Gómez, en apercebemento, un é ese. É dicir, que número de exemplares se venderon de Cantares Gallegos? Quen foron os receptores deses exemplares? Efectivamente, habería que saber máis cousas sobre a recepción crítica deses libros. Quen foron os receptores dos libros que Rosalía non puxo á venda, por exemplo, ese A mi madre, etc. Esa é outra cousa, outro problema diferente, pero, bueno, tamén relacionado. Sí, eu creo que Murguía e Rosalía tiña unha grande compenetración intelectual, ás veces lelo a un e estar lendo o outro, non? É dicir, eles teñen unha grande compenetración intelectual, aí sí que son como unha unidade. Certo que el, que ten unha prosa, como di María Pilar García Negro, moi romántica, moi bonita en ocasións, pero claro, botamos en falta que fose máis concreto, é dicir, sabermos realmente a que ataques fai referencia, cando di que a Rosalía foron a buscar a súa casa para ferila con gran lanzada, pero quen a foi buscar? É dicir, que lle dixeron? Quen foron esas mans, non? Que tanto a feriron? Cales esas grandes dores, eses grandes silencios que el está sempre a destacar. Bueno, pois temos que seguir investigando. Hai unha, se me permites, hai unha pista que nun traballo meu que está no prelo agora, que adianto, non sei se é, en fin, se ten hipótese de ser certa ou non, pero sería termos ou teres en conta a listaxe de patrocinadores ou protectores 2 anos despois do primeiro tomo da Historia de Galiza e Murguía. E aí sí que hai unha listaxe nominada, son 200 aproximadamente, así que é curioso porque é ámbito ou deseñan un mapa nacional realmente, son de todas partes de Galiza, vilas incluídas, hai nomes coñecidos e outros, para min, polo menos, totalmente descoñecidos, aí hai unha vía tamén de averiguación, e pode que se pudese corresponder, porque o mesmo editor, Juan Compañel, di que os exemplares postos á venda foron moi poucos, e Murguía reincide no mesmo. Así que, claro, e tal vez, pois non sei se por aí, haxa coincidencia. Ola, eu quería falar do nacemento de Rosalía, que lendo un libro de Otto Rank, que a estrutura do nacemento do heroe, non? Que sempre o heroe é unha persoa que é excluída ou rechazada pola familia, neste caso Rosalía, non? E despois, xa no plano colectivo tamén ten ese rechazo, non? E despois, ao final, na súa morte, bueno, falou de persoeiros como Edipo, ou Xesús, ou Moisés, non? Que esa estrutura de Rosalía non influye na súa vida e na súa obra ese nacemento, estar na inclusa, quere dicir que é rechazada pola familia, en principio, polo que a documentación que hai, polo menos houve un tempo de rechazo, aínda que despois, ao pouco tempo, a mai recollera outra vez a Rosalía. Non sei, todo eso non influye na súa vida e na súa obra de alguna forma importante. Bueno, habería que saber se houve ese rechazo. Polo que sabemos, non existiu tal cuestión. Rosalía é bautizada incluso a poucos pasos de onde estamos.
poucos pasos, a incluso estaba aí, a parte dereita do Hospital Real, no Torno. Bueno, foi bautizada ali, levada ali por unha enviada da nai, que é María Francisca Martínez, que é unha empregada doméstica da nai de Rosalía, que está ao servizo da nai desde antes de que naza Rosalía, e moito despois. María Francisca Martínez morre no Hospital Real como pobre, cando Rosalía está vivindo aquí en Santiago. De maneira que Rosalía é bautizada, sí, na inclusa, como tantos meniños galegos, pero o seu destino non é a inclusa. É dicir, a madriña, María Francisca Martínez, leva inmediatamente consigo, e supoñemos que todo iso é por designio da nai. É dicir, agora ben, é certo que a circunstancia do nacemento de Rosalía, esa circunstancia, en fin, do seu pai ser un eclesiástico, evidentemente que influiu nela, como non. O propio Murguía, creo que en Los Precursores, onde di unha frase que fala dos secretos terrores que tivo a súa nai o tempo que a levou no ventre, eses secretos terrores, non? Os que alude Murguía, con esa prosa tan difusa, tan novelesca, que el ten, bueno, pois indubidablemente que esa circunstancia digamos, irregular no seu nacemento tivo que afectala. Claro que sí. Pero, ao mesmo tempo, vémola participar, é dicir, cando é moza, aquí en Santiago, facer exhibición pública dos seus talentos, interpretar pezas de teatro aficionada, ter relacións con rapaces e rapazas, é dicir, pronto publica, etc. De maneira que é unha muller dicir, volcada hacia esa sociabilidade, non? É dicir, que non rexeita o trato cos demais, ni moitísimo menos, e que non ten medo de expresarse. É unha persoa radical. Rosalía é unha persoa radical en todo o que fai. Así que influiu, sen dúbida, todo influe en nós, pero, bueno, temos que ter máis datos. Eu creo ese abandono, esa lenda de abandono que a familia paterna de Rosalía nos legou non se corresponde con ningún dos documentos que temos, nin sequera co que Rosalía di acerca da súa nai, cando algún poema máis ou menos, digamos, no que hai autobiografía en Cantares Gallegos, non? Que se refire á nai, é dicir, o amor que sempre sentiu por ela, o vinculada que estivo a ela, ese libro que lle dedica a mi madre, cando ela morre, que o destina a persoas da súa familia e amigos, que o pagan do seu peto, etc. É dicir, bueno, esa vinculación coa nai, esa adhesión total, etc. Non nos fai pensar en abandono ningún. Non influiu nela? Claro, indubidablemente que esa circunstancia irregular do seu nacemento influiu, pero, bueno, hai que seguir investigando e buscando documentos que ás veces aparecen onde menos se espera, non? Como esta nota deste Ángel Baltar, o farmacéutico que coñeceu a Rosalía cando era neno, porque el vivía ali en Padrón, e, bueno, tiña constancia dese dato e tantos veciños de Padrón, non? Que o saberían. Dicir, iso tiña que ser público, porque Rosalía vivía en Padrón e o pai vivía ali tamén. Dicir, estaba... De maneira que iso haberá que seguir indagando. Eu penso que o interesante tamén é como esa, podemos dicir, conciencia de aldraxe ou de murmuración, que é certo que recorre toda a obra, precisamente como calla na obra, é dicir, no que é interesante Rosalía na expresión de sentimentos humanos que supoño que en maior ou menor medida todo o mundo pode identificarse con eles, porque por unha banda, na obra, a través da obra, tamén a conciencia da estima e do propio valor, do cal podemos mesmo deducir que alguén lle fixo tamén confiar ou creer nese propio valor, porque esa conciencia, polo menos para min como lectora da obra, é moi clara, a conciencia da estima e do propio valor. A par desa conciencia de murmuración, pero ao final o interesante é como ela sabe convertir iso en literatura. É simplemente un apunte que penso que un libro no que se ve tamén moi ben
ou que serviría para explorar a cuestión das relacións familiares, o mellor caendo en riscos, non como a proxección biográfica ou a especulación excesiva, pero sería La hija del mar. La hija del mar fai toda unha exploración literaria das relacións nai-filla, da orfandade, que penso que é tamén unha novela para ter en conta neste tipo de discusións. Ben, algunha intervención máis? Pois agradecemoslle... perdón, sí. Outra que é, por exemplo, xa cando está Rosalía no Liceo da Xuventude, me imagino que nese momento Murguía, Pondal, etc., terían tertulias. Está documentado, ou sábese algo, si Rosalía asistía a esas tertulias, si a muller, o feito de ser muller, tiña acceso a esas tertulias. Bueno, non conservamos ninguna documentación, non coñecemos, mellor dito, non coñecemos ninguna documentación sobre iso. Sabemos do paso desas persoas polo Liceo de la Juventud porque, bueno, polo testemunho doutros, pero non hai documentación desas actividades, fora das actividades teatrais, fora da representación das comedias. Fora diso, non. Pero Murguía, que sí que coñeceu e asistiu ao Liceo da Juventud, parece que non coincidiu con Rosalía ali. El sempre manifestou que a Rosalía coñecera despois, é dicir, que non a coñecera aquí. Non temos realmente, foi case un milagre, non? Atopar ese libro de comedias, e non hai ningunha outra documentación ao respecto. Non existe. Non existe. Cando non hai documentos, o terreo, como dicimos, é fértil, non? Para outras cousas, para a imaginación, pero non podo dicir máis. Imagino que había conversas de intelectuais, de artistas, non sei, ou que iso tampouco está documentado, polo menos, non sei, en outras cidades, como artistas. Digo que se daría en Santiago, se daría na mesmas condicións, máis ou menos. Claro, Santiago era unha cidade de provincias, unha cidade eclesiástica, unha cidade moi pechada, bueno, como noutros sitios non, que Santiago tiña as súas características peculiares. Sobre esas tertulias desas persoas concretas, en ese momento concreto, non temos datos, non lle podo dicir máis. Non lle podo dicir máis. Non teño datos sobre ese particular. Alguna intervención máis? Pois entón agradecemoslle a conferenciante e a retrucante e ao público a elas as súas exposicións, a vostede a súa intervención no coloquio e a súa presenza. Facemos unha pausa e ás 12 reanudamos coa mesa redonda sobre as imaxes de Rosalía, as imaxes en Rosalía, as imaxes de Rosalía. Esperemos comezar puntualmente. Sí, de non poder responderlle outra cousa a este señor, pero... No, pero está moi ben, está moi ben. Crear a conciencia da lago